Moi bon día, señora ministra. Hai que recoñecer que o Partido Popular, que solicitou esta comparecencia, manexa con mestría a demagoxia e a manipulación. O problema é que as consecuencias desa demagoxia paga a cidadanía, o que con certeza o PP importa entre pouco e nada. Iso é o que está a demostrar o presidente do Goberno galego, señor Rueda, que embarcado na campaña deseñada en Génova contra isto que deron en chamarse secesionismo fiscal, está disposto a perder recursos esenciais para a administración galega, quer pola vía de rexeitar un modelo de financiamento máis xusto, quer renunciando a xestionar a condonación, compensación de parte da débeda galega. Quer dicir, con tal de manter as súas batallas partidistas, o Partido Popular non lle preocupa perder, como no caso da Galiza, centenas ou millares de millóns de euros que permitiría mellorar os servizos públicos ou soster políticas públicas esenciais, por exemplo, no ámbito da vivenda ou do emprego. A única conclusión posíbel é que a Rueda e o Partido Popular non lle interesa a xente. A única conclusión posible realmente é que Rueda é un delegado servil, un bon colonizado, sumiso sempre ao que manden en Madrid, mesmo que iso prexudique a todos os galegos e galegas, o que o converte nun presidente antigalego, como xa deixou claro, por outro lado, históricamente, atacando a nosa lingua. Vexamos, desde que o PP voltou o Goberno galego en 2009 máis que triplicou a débeda pública galega, situándoa por riba de 12.000 millóns de euros. Ademais, optou por recorrer á banca privada en vez de ao FLA, mesmo que isto supuxese ter que pagar máis xuros. A partida para pagar os xuros é a terceira maior dos orzamentos da Xunta e alcanza os 1.647 millóns de euros. Mesmo así, Rueda di públicamente que a Galiza non lle interesa reducir a débeda. O BNG incorporou ao acordo de investidura que o noso país se lle reduciría a débeda ou se compensaría, no caso da estabilidade dos bancos, en porcentaxe análoga a outras comunidades, por exemplo, Cataluña. Se callar por iso non lle interesa ao PP, para non recoñecer o papel do BNG e porque lle desmontaría a campaña que ten en marcha sobre Cataluña. É realmente escandaloso. Se a Rueda non lle interesa, aos galegos e galegas evidentemente sí. Igual comportamento irresponsável en relación co financiamento. É evidente que o actual sistema é gravemente lesivo para a Galiza, que como consecuencia da falta de soberanía política e tamén fiscal se sitúa a cola do Estado en indicadores socioeconómicos e de calidade de vida. Aínda así, Rueda renuncia a reclamar un novo modelo que dé a Galiza a chave do diñeiro e mesmo rexeita a bilateralidade co Estado nesta materia. Se callar, porque isto deitaría por terra a súa campaña demagóxica de que o financiamento singular de Cataluña prexudica a Galiza. Comezou dicindo que perderíamos 444 millóns de euros. Agora xa serían 628 millóns de euros. Sen explicar nin como nin por qué. En fin, xa se sabe, o papel aguanta de todo. Mas por moito que se empeñe Rueda e o Partido Popular, a realidade é ben diferente. Non é Cataluña quen nos rouba, é Madrid. Madrid como metonimia de España ou do Estado, e a Ayuso me remito. E mesmo tamén a propia comunidade e a propia cidade de Madrid pola vía do efecto sede e da sobreorzamentación e da sobreexecución orzamentaria. Eu dei aquí a pasada semana algúns datos do espolio. Se tomarmos a liquidación de 2022, resulta que a diferenza entre o que os galegos e galegas pagamos en impostos e o que o Estado nos devolve sitúase en 5.344 millóns de euros. A conclusión do economista Xosé Díaz é que desde 2009 o Estado succionou a Galiza case 60.000 millóns de euros. O Estado, non Cataluña. Mas o Partido Popular e a Rueda isto non lles interesa. Teremos que concluir, insisto, que a realidade é que non lles interesa nin a Galiza nin a súa xente. O BNG si lle interesa mellorar a calidade de vida e benestar dos galegos e galegas. Por iso reclamamos soberanía fiscal e no inmediato un sistema de concerto que dé ao noso país capacidade normativa de recadación. Lembraba yo na pasada semana, señora vicepresidenta, porque son vostedes, agora e non o PP, quen ten a responsabilidade. Se aceptaron unha financiación singular para Cataluña, deben aceptala tamén para un país como a Galiza, con características singulares que pode e debe responsabilizarse de si propio e dos recursos que xera. Galiza ten a consideración
finalizo, ten a consideración constitucional de nacionalidade histórica con Euskadi e Cataluña e non quere nin pode seguir perdendo oportunidades. Ese modelo que o PP considera secesionismo fiscal, se o ten a Euskal Herria, trae o Cataluña e pode e debe telo a Galiza. Moito obrigado.